Unha gran festa con hinchables, música e obradoiros puxo o broche final ao campamento de Nadal desenvolvido en Ribeira. A alcaldesa desprazouse ata o pabillón do Ceipo Grupo, onde se celebraba o evento, para acompañar os 45 cativos que participaron na iniciativa. María Sampedro non dubidou en sumarse aos xogos e compartir un bo rato cos pequenos, que durante este Nadal tiveron oportunidade de gozar dun tempo de lecer. Este campamento de conciliación de Nadal, para que pois tanto nais como pais puidesen seguir mantendo o seu ritmo de vida nestas datas pois tan axitadas e con tantos festivos polo medio e vacacións dos nenos, e para que os nenos pois tamén puidesen seguir unha rutina diaria na que divertirse, na que compartir momentos con amigos, con compañeiros e seguir tamén aprendendo pois actividades lúdicas e de ocio do día a día. Hoxe imos a terminar con este festival cheo de música, como poidedes escoitar aquí ás miñas costas, de hinchables, de festa e de celebración pois de que chega un ano novo, pero que a rutina sigue e hai que volver ao cole. Así que hoxe despedimos a estes 45 nenos e nenas que participaron. Dende o Concello de Ribeira seguirán a apostar pola conciliación, ofrecendo alternativas ás familias durante todos os períodos non lectivos, como a Semana Santa ou o verán, nos que tamén se desenvolverán campamentos para os nenos en idade escolar. Seguiremos a fomentar desde o Concello de Ribeira pois todas esas actividades de conciliación que sexan pois oportunidade para que as familias poidan seguir mantendo a súa vida a pesar de que os nenos estén en vacacións escolares.